Hola, ¿qué tal? Bienvenidos a Noticias Ourense. Hoy es lunes 30 de septiembre y finalizamos el mes repasando algunas de las noticias más importantes de la jornada. Los trabajadores del Concello se concentraban hoy a las puertas de la institución para protestar por la gestión del alcalde. Posteriormente tenía lugar el pleno extraordinario, en el que la oposición solo aprobó una modificación de crédito en materia de asuntos sociales. Además, 628 edificios del casco vello están en ruinas y el 92% de los bajos comerciales vacíos. Decenas de traballadores do Concello de Ourense manifestáronse na Praza Maior e posteriormente subiron ao pleno extraordinario para protestar pola xestión do alcalde. Media hora antes de producirse o pleno extraordinario deste luns, decenas de traballadores municipais reuníanse ás portas do Concello para manifestarse. A través dunha convocatoria difundida por redes sociais, acudiron á fronte do edificio para protestar por diferentes problemáticas xurdidas baixo o goberno de Gonzalo Pérez Jácome. Na súa convocatoria, estes empleados falaban de buscar un proceso de estabilización de emprego. Ademais, respecto da calidade do traballo, mencionan sentirse sinalados e acosados, chegando a sufrir estrés e cadros de ansiedade. Do mesmo xeito, quéixanse de algunhas medidas económicas, como pluses impagados, premios de xubilación suspendidos ou subidas salariais sen aplicar. A convocatoria lanza unha mensaxe: tarde ou cedo irá contra todos. Algúns deles entraron ao palco do salón de plenos para seguir o transcurso da sesión. La oposición tumba las modificaciones de crédito de Jácome, a excepción de una referente al área social. La oposición tumbó este lunes todas las modificaciones de crédito llevadas al pleno extraordinario, exceptuando la del área social. La concejal Tamara Silva, de Democracia Ourensana, fue la encargada de explicar la modificación de crédito 6P sobre educación, en la que el grupo de gobierno solicitaba dinero para las escuelas Galiña Azul y para la reparación y mantenimiento de edificios de educación. El BNG le respondió que le tenderían la mano para realizar un borrador de presupuestos, pero que no van a apoyar más modificaciones de crédito mientras no se haya elaborado. Por su banda, el Partido Socialista criticó que no se hayan abonado más de 11 millones de euros a proveedores y que llevó esta situación al límite para demonizar a la oposición. El PP, por otra parte, habló del bloqueo al que Democracia Ourensana sometió al anterior alcalde, Jesús Vázquez. Finalmente, todos votaron en contra, a excepción de Democracia Ourensana. Sobre la modificación de crédito de asuntos sociales y el plan de estabilización, el BNG señaló que se trata de un parche y que asumen como algo normal que exista una insuficiencia presupuestaria para un área de la que depende la vida de muchas personas. El PSOE aseguró que estas ayudas son irrenunciables, pero que su plan sobre ellas parecía más de desestabilización. El Partido Popular comparó los 800.000 euros de esta moción con los casi 22 millones de euros de otras. Esta modificación sí fue aprobada por unanimidad. Uno de los momentos tensos fue cuando Luis Seara puso una grabación de audio de Jácome sobre las ayudas a clubes deportivos, en la que el alcalde aseguraba que utilizan estas subvenciones al deporte base para desviarlas a los equipos de arriba, a lo que Jácome lo tildó de manipulador y de usar una psicofonía. El portavoz del BNG le replicó con las últimas informaciones de los audios del alcalde, diciéndole que negó la evidencia y lo tuvo que reconocer delante de una jueza, y Jácome le respondió que eso era falso. El casco histórico de la ciudad, cada vez más despoblado y con la mayoría de edificios y bajos vacíos, agoniza aceleradamente. El casco vello es la carta de presentación para los visitantes de la ciudad. Sin embargo, gran parte de sus edificios se encuentran en malas condiciones. De los 1.060 inmuebles que conforman la zona vieja, 67 están en ruinas, 132 se encuentran en mal estado y 429 en estado deficiente. En total, 628 de esos 1.060 edificios, es decir, el 60%, tiene algún tipo de deficiencia. A esto hay que sumar más de una treintena de solares en completo estado de abandono, de los que la vegetación ya ha empezado a apoderarse, llegando incluso a invadir las calles en las que se encuentran. Pasear por Cardenal Cisneros, Rúa do Vilar o Rúa da Liberdade, entre otras muchas zonas, transmiten una imagen de dejadez típica de un lugar sin vida. Gran parte de los edificios que están vacíos tienen en sus fachadas pintadas, fruto del vandalismo, pero también pueden verse signos de descuido. Eso en los que todavía siguen en pie, mientras que de otros ya solo quedan las fachadas o parte de ellas. Y es que al menos una docena de estas construcciones han tenido que ser apuntaladas para evitar derrumbes que ocasionen una desgracia. Si bien es cierto que algunos inmuebles tienen las barreras de obra instaladas a su alrededor, en ninguno se ve movimiento de trabajos de reparación. Ourense es ya la única capital gallega sin un plan xeral de ordenación municipal en vigor. El último data de 1986. La consecuencia es que de este modo el PERI no puede actualizarse y, por lo tanto, las solicitudes de licencia para rehabilitación y obra nueva emigran a los otros municipios del área metropolitana, provocando también que la oferta de vivienda caiga en la ciudad, situándose en mínimos históricos. El Concello solicitó a principios de este año la declaración del casco histórico como área Rexurbe, con lo que esperaba obtener fondos de entre 10 y 12 millones de euros. Esta sería una buena alternativa. Sin embargo, uno de los requisitos fundamentales para trabajar en la zona es que exista una oficina de rehabilitación, una oficina que Jácome hizo desaparecer. José González visitou o espazo Colivín de Xende, onde se instalaron nómadas dixitais. Acompañamos o conselleiro de Emprego, Comercio e Emigración, José González, a visitar o espazo Coliving Xende, situado no concello ourensán de Lobeira, en Senderiz, un dos tres onde se está a desenvolver o proxecto pioneiro para atraer nómades dixitais e fixar poboación no rural que a Xunta está a impulsar coa colaboración da Asociación Cultural Xende. Pois estamos sacando adiante unha fórmula na que pretendemos atraer a nómadas dixitais, non só a nómadas dixitais, senón a profesionais de diferentes ámbitos, tanto diseñadores, programadores, tamén pois xente de formación artística, coa idea de que poidan vivir unha experiencia no rural. Eu creo que a conxunción entre o rural galego e as novas tecnoloxías permite que moita xente que hoxe pode traballar en remoto a través de internet, pois poida ter unha experiencia de maior cercanía á natureza, unha vida máis tranquila, e creo que esas condicións, esas cualidades que está buscando esta xente son as propias das aldeas galegas. Ao abeiro deste convenio estase a impulsar unha comunidade de 60 persoas vencelladas con áreas multidisciplinares como a nómades dixitais, emprendedores sociais, ilustradores, diseñadores, programadores ou artistas. Estamos levando a cabo o proxecto Fixar en colaboración coa Xunta, donde persoas galegas que viven tanto no rural ou nas cidades e queren mudarse e facer os seus emprendementos no rural, pasan pola experiencia do coliving, nos tres colivings, un en Laxe, que é a Islou, outro en Ponte Caldelas, Anceu e Xende aquí en Senderiz. Durante estos 15 días, pois, enriquécense con outros proxectos internacionais, traballan coas mentorías nos seus proxectos para podelos levar a cabo no rural. O proxecto vaise desenvolver en tres fases. A primeira, que se está realizando actualmente, promove as estadías destas persoas en períodos de 15 días nos coliving de Xende, Anceu e Islou, nas que os participantes afondan no espírito e na filosofía do coliving rural, reciben mentorización, constrúen a súa rede e traballan en impulsar os seus negocios. Tengo una casa con un terreno muy grande en el rural de Lugo, en la zona de Ribadeo, y mi idea es hacer un coworking y un coliving. La experiencia aquí ha sido increíble con Fixar, porque hemos tenido mucho contacto con otros compañeros que también tienen unos emprendimientos en el rural y entre nosotros nos damos ideas, nos inspiramos y sobre todo en mi caso, va a ser algo muy similar a Xende, pero obviamente con mi propio toque, es otra geografía totalmente diferente, son otras condiciones, entonces va a ser algo único. En canto á segunda fase, nela váiselles proporcionar apoio continuo a esta comunidade a través dun grupo especial en liña para axudalos en aspectos relacionados coa vida na aldea. A terceira fase consistirá en organizar xuntanzas presenciais cada mes, permitindo que os 60 participantes se atopen e fortalezan o sentido de comunidade. O coliving de Lobeira é o primeiro espazo destas características de toda Europa. Sendo un dos primeiros colivings rurais do mundo, por aquí pasaron máis de 4.000 personas, de máis de 60 nacionalidades, entón é interesante que emprendedores galegos coñezan todo ese núcleo que internacional haxa esa interacción con eles para ver que traballar dentro do rural é posible. As estancias de Fixar están terminando. Bueno, está sendo un proxecto super enriquecedor. Eu creo que vai a nutrir moito o sistema emprendedor galego. Iniciativas como esta fixeron a Galicia merecedora do recente galardón como Rexión Emprendedora Europea 2025 polo labor á hora de potenciar proxectos que contribúan a fixar poboación nas catro provincias. O subdelegado do Goberno anima aos mozos ourensáns que cumpren 18 anos a solicitar o Bono Cultural Xove 2024. O subdelegado do Goberno en Ourense, Ladio Santos, acudiu esta mañá á Librería Tanco para presentar o Bono Cultural Xove 2024. Poderán presentarse as solicitudes ata o 31 de outubro e poderá gastarse o bono ata o 31 de decembro. O bono cultural é un bono dirixido á mocidade, a toda aquela mocidade que cumple 18 anos no 2024, ben cumpriu xa ou aínda vai cumplir nos meses que vén, e que beneficiará de 400 euros para gastos en actividades culturais, pois, fundamentalmente libros, discos, suscripcións audiovisuais, é algo que está activo, hai moita demanda, hai 40 estabelecementos na provincia que están adheridos, aínda queremos e creemos que se poden aumentar o número de estabelecementos adheridos, en Ourense hai en torno a 24. Pola súa banda, o xerente da librería Tanco, José Ramón Martínez, amosouse moi satisfeito pola repercusión que esta iniciativa ten no sector. Eu creo que o bono está dividido en varios temas distintos. Uns son libros, outros son discos e outros son espectáculos, creo que de cine e de teatro. Nós notámolo bastante porque hai unha parte importante e todos os libreiros pois estamos agradecidos a esa iniciativa. Unha por ben da cultura e a outra por ben da librería, que sempre nos dá un respiro económico. Cunha partida de 210 millóns de euros recollida nos presupostos xerais do Estado, máis de 500.000 mozos de toda España poderán beneficiarse destas axudas. O OUFF comezaba coa entrega dos primeiros premios e a proxección do documental de Adolfo Domínguez. Ourense comezaba a súa semana de cine coa gala inaugural, unha noite de estrelas e premios coa que arrancaba o festival. Tras o momento fotocall e a alfombra azul, a Real Banda de Gaitas de Ourense abría a gala interpretando o himno do festival. 29 anos despois, Ourense Film Festival confírmase na senda do que sempre aspirou, consolidarse como Festival de Galicia en base a un programa amplo, plural e transversal, en canto a diferentes disciplinas que compoñen a creación audiovisual, cun engadido importante xa sinal de distingo do programa OUFF, a sección oficial competitiva Panorama Galicia, coa que equiparamos o audiovisual propio ao nivel da sección oficial internacional, para recoñecer as mellores creacións urdidas neste país e potencialas cara ao mercado como o mellor filme de Galicia ao longo de 2024. Durante a gala entregáronse os primeiros premios desta edición. A ISJE, fundación colaboradora do OUFF, otorgou o seu galardón á actriz de imaxe e doblaxe Aurora Maestre, en homenaxe a toda a súa traxectoria e contribución ao audiovisual galego. Boas noites. Moitas grazas por vir. Xa sei que non vis por mí. Non, vides pola película, pero eu un ratiño solo. Vou sacar unha lista que teño pa dar as gracias, como nos Goyas. A ver, ai, pois non, non a teño, non a teño. Que vou facer? Clara Bilbao, deseñadora de vestiario e directora, recibiu o premio especial OUFF das mans de Carmen Leite, presidenta da Fundación Carlos Velo, organizadora do OUFF. Me une a Galicia una vida de 29 años precisamente también, en los que llevo viniendo siempre. Y no es raro que tenga una familia adoptiva gallega, Lola, Miguel, Cristina. No es raro, no es nada, nada raro que haya sido una productora gallega, Mamen Quintas, quien haya producido mi película. No es raro que haya sido un equipo gallego increíble quien haya puesto en pie mi película. Quiero compartirlo con todos ellos, con todos los técnicos de mi película y sobre todo con todos los técnicos gallegos, con todos los actores gallegos, con todos los directores gallegos, con todos los productores gallegos, porque creo que os merecéis estar en un lugar muy alto. Creo que formáis parte del panorama español de cine. Creo que hay gente tan brillante. Y me alegro de formar parte de vuestra familia a partir de hoy. A Calpurnia de Honra Internacional recaeu este ano no guionista cubano Alejandro Hernández. O icónico premio á Calpurnia entregouna o conselleiro de Cultura, Lingua e Xuventude, José López Campos. Porque mi bisabuelo salió de aquí hace más de 100 años para irse a La Habana y ahí la lió. Y luego pues nos tocó a nosotros, sobre todo cuando vives en un país que es maravilloso, pero al mismo tiempo puede llegar a ser tan destructivo, sobre todo con los creadores. En mi caso he tenido la inmensa suerte de poder desarrollar mi carrera aquí en España, lo cual sobre todo se lo debo a los directores con los que he trabajado, con Mariano Barroso, Manuel Martín Cuenca, Alejandro Amenábar, Salvador Calvo, que de repente me dieron la oportunidad de unirme a ellos para contar historias que yo hubiera contado, me hubiera gustado contarlas en Cuba, pero no fue posible. Finalmente, o presidente da Deputación de Ourense, Luis Menor, entregaba ao guionista e productor Carlos Montero o premio Oufo Ourense. Pero non sabía por qué, porque estaba así como medio triste, ata que caín que claro, que é un premio á traxectoria, é un premio xa á carreira feita, non? É un premio ao pasado, casi. Porque o mellor é cando un recibe un premio cando está empezando, ten 20 anos, é un premio pois a unha ópera prima, é un premio ao futuro. Este sinto que é un premio, pois eso, que xa levo vinte e tantos anos facendo cousas, non? Pero despois pensei, bueno, vou ser optimista e positivo, que eu son sempre optimista e positivo. Tamén penso que este é un premio ao presente, o que estou facendo agora, non só o que fixen, e tamén un premio ao futuro, non? Porque espero que me queden polo menos 20 anos ou 30 e acabar aquí como Aurora dentro de 30 anos recibindo outro premio como este. Moitísimas gracias. Oxalá poda estar aquí dentro de 30 anos. Chao. O prato forte da noite foi a estrea do documental Adolfo Domínguez, El eco de otras voces, dirixido pola filla do diseñador e presidenta executiva da marca, Adriana Domínguez. Espero que os guste y muchísimas gracias al protagonista que está ahí, mi padre, Adolfo, que se prestó, os puedo asegurar que él no quería hacer esta película, le convencí porque los dos somos muy cinéfilos y le dije, es que esta historia merece la pena ser contada, y le prometí que si me metía en algún jardín que él no quisiera, que tendría tijera, y deciros que no la ha utilizado, <laughs> con lo cual muchas gracias a mi padre y espero que os guste la película. Y este es el equipo. Ledicia Sola e Alfonso Zarauza desgranaron o novo proxecto que teñen entre mans na terceira sesión do OUF Lab. A terceira sesión do OUF Lab protagonizouna a recoñecida actriz ourensá Ledicia Sola, a cal se estrea na dirección cinematográfica coa obra As Augas. Un filme que conta coa produción do prestixioso cineasta Alfonso Zarauza. Nesta obra veremos por unha parte moitas paisaxes da provincia de Ourense, especialmente de distintos tipos de auga a través das que as protagonistas buscan unha segunda oportunidade na vida, voltando ás súas orixes para volver fluir. É onde conectas con quen ti eres, non? E entón é un pouco o que lles pasa a elas. Unha faino conscientemente e as demais non, pero acáballes pasando o mesmo, non? Que de repente en contacto coa terra, coas orixes e co que sempre foron, danse conta de que se cadra as cousas non estaban indo polo camiño que elas querían e que igual teñen que refacer toda esa visión. Nun principio a actriz só tiña pensado escribir o guión e que fora outra persoa quen a dirixise, algo que cambiou cando o proxecto foi tomando forma. Entón sí que é verdade que hai moito respeto, porque aparte é moi complicado non dirixir, pero. A min animoume moito, fixen varios talleres así de guión, cando me empecé co guión, e animoume moito María López Castaño, que é unha guionista pois con moita traxectoria, que leva 20 anos traballando e que foi unha das profes, digamos, que tiven nestes cursos de guión. E eu estaba como, a ver, quero empezar de cero, tal, e María díxome, mira, Ledicia, ti levas, que igual eres nova escribindo ou dirixindo, pero levas 20 anos facendo e lendo guións, entón non estás partindo de cero, non te podes poñer no mesmo lugar que unha persoa que aínda nunca fixo nada. E entón, ela díxome, eu creo que estás máis que preparada de sobra, o único que tes que facer é confiar no que queres contar e no teu material, e o demais xa irá chegando, non? E é verdade que axudoume moito que me dixera iso. E Ledicia non foi a única que confiou nesta obra. E a min como productor, cando hai unha persona na dirección que ten unha necesidade de contar algo ou que ten unha maneira de mirar esa cousa que quere contar, entón estou tranquilo. A min o que me dá medo, o que me daría medo, serían directores ou directoras que non teñen nada que contar, que dá igual o que conten, que dá igual unha historia que outra. Eu creo que a clave na dirección é ter unha necesidade de contar algo e unha maneira adecuada de contalo, e iso é o que ten Ledicia. Pues esto ha sido todo por hoy. Muchas gracias por acompañarnos. Que pasen una buena noche. Nosotros nos vemos mañana a la misma hora. Adiós.